Vete cuxo, toma ve, vete cuxo. Vete cuxo. Ai, mira como me fan casiño, vete cuxo. Bueno, estou chamando, claro, son as 7:17 da tarde, hai que meter as vacas na cuadra que hai que muxilas. Vete cuxo, pero non me fa moito caso, vete Pero cuxo, vamos toma. a ver, esto Oi, que tatora, claro. que susto me metiches. Se chamache las vacas e eu vin Non me fan moito correndo. caso, eh. Como non che fan caso? Bueno, algo de caso aínda che fan, pero que fas ti chamando as vacas dende aquí? Ti viches como sabes que pasa? Que? Vos ben sabedes que en cada sitio de Galicia chámase as vacas de forma diferente, de xeito diferente, non? É verdad. Os de Friol chamámolas así, bet, cux, toma ve, toma ve. Nas Pero estas son de canteras. Carballedo, de Lugo, non me están facendo moito caso. Hemos de preguntar a Anxo, que está aí nese establo. Anxo, debe ser que eu lle falo friolense e non de Carballedo, e por eso non me fa moito caso as vacas, porque cada vaca entende unha linguaxe diferente, non? No, as vacas entenden o galego perfectamente, sexa de Ourense, sexa de Lugo. O que pasa é que hai que lles falar con agarimo, así con un pouquiño de cariño, non lles vas a toma, toma, pa que veña. Pero Anxo, en Friol dicimos vetcux, vetcux. Noutros puntos de Galicia as vacas chámanas de xeito diferente. Toma, toma, ou non. Sí, Proba, proba. certamente, incluso cada persoa pode ter os seus nomes para... O importante é que o animal te entenda. E sobre todo coas vacas, porque as vacas había que manexalas. Manexar as vacas era a falarlles con falas, con palabras. E de aí toda unha serie de palabras moito máis pas vacas que para calquer outro animal. Como a vaca se xunguía ao carro e ao arado, xa había que lle decir que ela entendese que se preparase pa iso e decíaselle: ponte, ponte linda, ponte. Ai, Anxo, E a eu vaca é que teño entendía máis que se tiña que entendido así poñer algo polo de seu lado, porque cucha cada ben, vaca cucha ben pa aquí, cucha ben. Cada vaca tamén, claro. A vaca, cada un anda polo seu lado e non sabe andar polo outro. Excepto a vaca do pobre, que a vaca do pobre sabe andar os dous. A ver, Fátima, Porque ten tenta que o andar ti, a pra ver se todo. che fan Pero caso esas imagínese vostede vaquiñas. que pon dúas vacas da esquerda. Mira, eu aprendín unha que me gustou moito, a ver se me vaime A ver. corrixir Anxo a mellor, para que a vaca beba, no, a mellor vas coa vaca pa ese, este xa me está falando. Para que a vaca beba no rejo que ao mellor che gusta é Sí. a huichita. Sí. A huichita, linda. A huichita. Parece xaponés. Que parece un Sí, pouco, sí, un pouco ao mellor xaponés, non? A huichita. Que parece xaponés e inglés, porque tamén se lle di go, go, ho, Go, ho, go. pa que aparten, pa que cambien de sitio. É moito to, to, to. Pois xa sabedes, compañeiros, aquí a linguaxe en Carballedo, que isto poderíase facer un libro, eh?